Suceso sanguento en Armariz. Un home morto dun balazo. Onte tivéronse noticias nesta cidade dun sanguento suceso ocorrido o domingo na parroquia de Armariz, do concello de Nogueira de Ramuín. Inmediatamente trasladáronse a dito lugar o xuíz de instrucción don Tomás, o médico forense don Juan Manuel, o secretario habilitado don José e o oficial don Alfredo. Como ocorreu o suceso? Entre 9:30 e 10 da noite atopábanse varios mozos entregados ao xogo de naipes. Entre eles achábase Eugenio, solteiro de 26 anos e natural de Santa Seguiña, parroquia de Faramontaos, e José, coñecido polo portugués, e algúns outros máis de esta nacionalidade. Parece que entre este último e outro mozo tamén de Portugal suscitouse unha acalorada disputa por se unha xogada non estaba ben feita. Das ameazas tentaron irse as mans, empujados polo fragor da disputa. E entón foi cando se lle ocorreu a Eugenio intervir co fin de separar aos contendentes. Soou ao tempo un disparo e caeu morto no acto. Fora feito por José, o portugués, que empuñaba un revólver durante a refrega. Segue a xeira. Esa onda de sangue que dun tempo a esta parte está a salpicar de vermello a nosa provincia, continúa. E como así a derramada en Faramontaos por un pobre besánico non empapase ben aquelas fermosas aldeas, volveu correr onte no mesmo municipio de Nogueira de Ramuín. E ata noutro pobo que como o escenario onde o tolo realizou as súas fazañas chámase tamén Requeixo, sendo a víctima a si mesmo de Faramontaos, a parroquia do drama sanguento. Hoxe non foi un enfermo. Pero a man homicida que esgrimiu a pistola atopouna no xogo, a cuso amparo tantos crimes perpetráronse. O morbo execrable. Porque o xogo tamén é outra enfermidade nefasta. Nogueira de Ramuín é un municipio da provincia de Ourense, situado na comarca da Ribeira Sacra, terra de viñedos e historia milenaria. As súas parroquias, entre elas Armariz e Faramontaos, foron testemuñas de numerosos acontecimentos que marcaron a vida das súas xentes ao longo dos séculos. A finais do século XIX e comezos do XX, a vida nas aldeas galegas era dura e austera. Os mozos buscaban distracción nos xogos de naipes, nas festas parroquiais e nas feiras dos pobos veciños. Pero esa convivencia non sempre era pacífica. As disputas, o viño e as armas de fogo mesturábanse nunha combinación perigosa. O suceso de Armariz